Unha discoteca de Ourense trae de cabeza a veciñanza da zona. Din que desde outubro, entre o xoves e o sábado, é imposible pegar ollo polas noites. Así se escoita a música deste local dentro das casas próximas. E o problema xa non é só o ruído de dentro da discoteca, é que a esmorga continúa fora. Unha, dúas e ata 3 persoas ouriñando na rúa captadas polos teléfonos da veciñanza farta destes comportamentos incívicos. As autoridades están avisadas, pero os que se agolpan ás portas desta discoteca parecen facer caso omiso á presenza policial. Agora son os técnicos municipais os que están analizando os informes do sonómetro do local e os veciños soñan con que acabe o seu pesadelo. Un auténtico pesadelo, é unha situación insostible ca que teñen que convivir os veciños das rúas Valle Inclán e Ramón Cabanillas de Ourense dende outubro, e todo este pesadelo é por mor dunha discoteca. Din que o ruído da música é insoportable, pero non só iso, senón tamén todos os berros e as pelexas que hai na rúa, tamén o ruído da rúa, e non só iso, senón tamén os comportamentos incívicos das persoas que van a esa discoteca. Claro, e todo isto empeora se falamos de que, como na fin de semana pasada, hai días festivos, porque a discoteca abre máis días. Falamos xa cunha veciña desa rúa. Yolanda, moi boas tardes. Hola, boa tarde. Foi o que bevistes esta fin de semana pasada, non? Ponte da Constitución Inmaculada, a discoteca abre máis días, Yolanda, e vos máis días, máis noites, tedes que aturar este inferno, non? Sí, levo 4 días en pegar ollo. Como foi a fin de semana, Yolanda? Pois un inferno, claro, se tens que traballar ainda máis, o sea, xa non solamente o ruido da discoteca, senón todo o Cristo que se montou na estrada. Este fin de semana foi unha cousa de tolos. Claro, Yolanda, este fin de semana foi peor, pero realmente leva xa moito tempo vivindo este pesadelo e ti mesmamente eres víctima directa porque ata tiveches que acudir ao médico, non? Sí, o pouco de abrir, claro, eu traballo, levántome super temprano polas mañás, ás 7 teño que salir para andar á oficina, claro, a discoteca non pecha hasta 6:30 mínimo, claro, non podo dormir porque desperto todas as noites con berros, desde a miña cama escoito perfectamente a canción que está a soar, escoito a xente cantando, dos nervios e de todo, deume un ataque de ansiedade, tuve que ir ao médico, bueno, estou tomando pastillas para poder dormir un pouco, intentalo al menos, porque cos tapós é imposible. Yolanda, necesitas medicación para poder pegar ollo, cando menos poder descansar algo, sé que se pode, pero creo que a tua parella directamente xa decidiu renunciar, el traballa, por lo tanto, tivo que marchar a vivir noutro sitio, basicamente, durante a fin de semana. Buscou un apartamento para poder descansar, porque il traballa o fin de semana e iba sen dormir a traballar, o cal non se pode facer, claro. Entón acabamos de comprar o piso ano pasado e estamos pagando 2 casas para poder vivir. Claro, Yolanda, porque cando ti merca o piso, a ti dinche que esa discoteca está pechada e que ademais non vai abrir porque pois non cumple a normativa, non? Sí, claro, a min tanto os donos do piso como a inmobiliaria xuráronme que era imposible, que cerraran a discoteca no 2019, que non cumplía a normativa nin de salida de emerxencia, nin tampouco de sonido, que era imposible que abreran outra vez. De feito, houve xente que quiso abrila anteriormente e non os deixaron. De repente, agora sí. Claro, Yolanda, está claro que se ti sabes que abre esa discoteca, efectivamente, se ti sabes que esa discoteca abre, seguramente mirarías outras casas nas que poder vivir. Pois, Yolanda, aquí non vivo. Claro, efectivamente, aí mal vivese, non se vive, aí mal vivese. Yolanda, estaremos máis que atentos a esta problemática que non é pequena e, de verdade, moi agradecidos por entrar en directo connosco aquí na Hora Galega. Moitas gracias a vos.